A Garda Civil investiga un veciño de Outes e un veciño de Ribeira por sendos delitos de presunto tráfico de drogas. A patrulla fiscal da Garda Civil de Noia procedeu á investigación dun veciño de Outes como presunto autor dun delito de tráfico de drogas. Os feitos ocorreron na Avenida Compostela de Outes cando os componentes da patrulla advertiron o estado de nerviosismo do individuo tras percatarse da presenza policial. Tra a identificación do individuo, constatouse que portaba nunha bandoleira nove bellotas de hachís que arrosaron un peso de 82 con 92 gramos e 23 envoltorios de cocaína cun peso de 14,07 gramos. A valoración da droga podría ascender a 1.300 euros. As dilixencias foron remitidas ao xulgado de muros. Por outra banda, a Garda Civil de Porto do Son detivo un veciño de Ribeira de 24 anos de idade como presunto autor dun delito contra a saúde pública por tráfico de drogas. Os feitos ocorreron a pasada madrugada nas inmediacións do centro de subilados de Porto do Son no transcurso das festas patronais. O mozo foi sorprendido con 13 doses de cocaína ocultas en distintos lugares das súas vestimentas. Arrosaron un peso de 10 gramos. Durante o cacheo superficial tamén se lle atopou un trozo de hachís e 400 euros en metálico. Foi detido e as dilixencias foron postas a disposición dos ulgados de Noia.